Cando falamos dos irmandiños, normalmente referímonos á Grande Revolta Irmandiña, que tivo lugar entre os anos 1467 e 1469, cando unhas organizacións coñecidas como Irmandades e formadas por persoas de moi diferente extracción social se levantaron en armas contra a alta nobreza e contra os seus abusos, conseguindo importantes vitorias e destruindo un enorme número de castelos. Porén, as revoltas antiseñoriais non son algo extraordinario na Europa daquela altura. Hoxe visito algún dos restos que quedan daqueles escenarios da revolta que marcou o inicio dunha nova era para Galiza. Son Carlos Dixó, historiador e profesor de secundaria. Convídote a que percorras comigo o reino medieval de Galiza para coñeceres de primeira man algúns aspectos clave da súa historia. Nesta viaxe charlaremos con expertos en historia medieval e divulgadores. Coñeceremos castros e murallas, castelos e catedrais, bibliotecas e restos arqueolóxicos. Un percorrido que nos levará por todo o medievo e nos axudará a coñecer mellor a historia dos nosos devanceiros. Temos que coñecer o pasado para comprender o presente. Falemos da nosa historia. Falemos do reino de Galiza. Encontrámonos na Baixa Idade Media, un período de grande violencia, de doenzas e de malas colleitas. As Jacquerie, en Francia, en 1358, ou a revolta de Wat Tyler en Inglaterra en 1381, foron revoltas nas que podemos ver paralelismos cos irmandiños. E mesmo en Galiza, en décadas anteriores á Grande Revolta, as irmandades xa se tiñan levantado en armas. Que é entón o que teñen de extraordinario os feitos acontecidos en 1467? Un elemento moi importante para entender a revolta irmandiña é que, lonxe da imaxe actual que temos dos irmandiños como un fato de campesiños cabreados con fouciños e forcas e antorchas petando na porta dos castelos e queimándos, o mundo das revoltas irmandiñas non ten nada que ver. Estamos falando de grupos urbanos dunha Galicia que era moito máis dinámica desde o punto de vista urbana do que hoxe en día nos imaginamos, organizados como un exército medieval, armados como un exército medieval, e que van a derrubar os castelos a veces coa máxima tecnoloxía do seu momento, como o Castelo da Rocha, a partir de trabucos e proxectís. E que, desde logo, nin se lles ocorre queimar castelos. Vainos derrocar, pero a ningunha persoa na súa época, igual que o meu avó, non se lle ocurriría queimar algo valioso. Supuso a creación dun poder irmandiño que perdurou durante 2 anos e, sobre todo, porque dai saíron as derrubas masivas de torres, castelos e fortalezas no Reino de Galicia e, de seguido, o impago das rentas feudales, non? Aínda que non o pareza, encóntrome no Castelo de Carreira, un daqueles arredor de 150 castelos medievais que foron destruídos polos irmandiños. Isto só podemos saber grazas a Xoán Pérez, un palmeirán que a comezos do século XVI conta que castelos coñecía el nesta terra de Posmarcos, antes da destrucción irmandiña. A súa declaración recóllese, xunto a de tantas outras persoas, nun documento excepcional, o Preito Tavera Fonseca, que nos achega unha riquísima información dun dos episodios máis relevantes da nosa historia medieval. Neste, recóllense testemuñas de moitas persoas de diferentes grupos sociais, achegando unha información moi valiosa. Contando cunha fonte tan detallada como esta, tal vez poidamos tentar responder a maior pregunta que a historiografía se fai sobre o fenómeno irmandiño. Foi unha revolución que procuraba destruir o sistema ou unha loita de poder entre uns grupos e outros? Foi unha loita de clases entre vasalos e señores, sin dúbida. Ese é o eixe central desde un punto de vista global para entender a revolta irmandiña. Eso non ten dúbida ninguna. Por tanto, sí, é unha consecuencia da loita de clases agravada enormemente polos agravios, males e danos que a nobreza para responder á crise do feudalismo facía recaer sobre a maioría da población. Eso non ten dúbida. Que son movimentos de descontento popular, teñen unha carga moito máis alternativa e tamén de protesta contra o poder establecido.
O movimento galego dos irmandiños é tamén un movimento revolucionario, pero, ollo, é un movimento revolucionario moi institucional. Moi institucional. En realidade, en 1466, os rebeldes non son os irmandiños, os rebeldes son os nobres, que se levantaron contra o rei Enrique IV. Como todos os procesos complexos deste reino, reúnen moitos intereses distintos. Por iso, a revolta irmandiña tense que entender cos burgueses da cidade, pero tense que entender que a Igrexa, que estaba profundamente afectada tamén polos procedementos dos nobres que con frecuencia se quedaban coas rendas e cas terras que tiñan os mosteiros ou os diferentes estamentos eclesiásticos do país. E temos que implicar tamén nas revoltas irmandiñas a unha parte da baixa nobreza. A unha parte da baixa nobreza que a veces está enfrentada coa alta nobreza e que no século XV busca prosperar, busca medrar. Están buscando o seu espazo. Abordar a dimensión das revoltas pasa de xeito obrigado por abordar o papel que desempeñaron moitas persoas envolvidas nestes acontecementos históricos. Nesta vila, Ribadavia, morreu Teresa de Zúñiga, condesa de Santa Marta, unha das protagonistas do conflito, aínda que non a única, e tal vez tampouco a máis coñecida. Que personaxes son clave para entendermos a revolta? A mí me gustame citar un caso extraordinario. Bartolo da Freiría, que é unha aldea na zona de Padrón, que era un campesino e era capitán irmandiño, o cual eso é un mundo ao revés, porque justamente de alguna maneira a Irmandade en parte respeta eso de que os profesionais da milicia son os nobres e os fidalgos, e ele era un campesino. E ademais foi moi importante porque o primeiro capitán irmandiño na zona de Padrón, López Sánchez de Moscoso, ao principio por opoñerse ao arzobispo de Santiago, pois fíxose capitán irmandiño, pero logo cambiou de chaqueta e acabou sendo o primeiro conde de Altamira. Entón quedou aí un espacio vacío que ocupou Bartolo de Freiría. Os irmandiños non solamente foron campesiños, foron xente das cidades, foron eclesiásticos, foron tamén nobres, porque hai nobres que están liderando, tamén eran os que tiñan posiblemente esa capacidade de liderar estes rebeldes. E decidiron loitar contra unha cuestión, contra os abusos señoriais. Esa vai ser a gran defensa, loitar contra eles. E isto tamén explica que determinados aristócratas e incluso mulleres como Teresa de Zúñiga vayan a integrarse. Podamos dicir que Teresa de Zúñiga é unha irmandiña. Ela acepta esa irmandade porque cree que maiores e menores poden coexistir no Reino de Galicia. Parece que non existen respostas categóricas para sabermos se a grande revolta irmandiña tivo carácter de revolución sistémica ou de revolta conxuntural. Tamén se manteñen as diferentes opinións sobre a importancia dos diferentes grupos sociais no movemento. Con independencia disto, o que as revoltas irmandiñas nos confirman é a existencia dun pobo con capacidade de organización e resposta ante as injustizas da época. E esa capacidade de organización, a xeito de rede por todo o país para procurar construir un mundo mellor, evidencian a unidade cultural e as ansias de xusticia social que moitas veces manifestou este pobo e das que non sempre somos conscientes. Quizais, esa unidade na resposta social aos problemas colectivos sexa a maior fortaleza que puidemos herdar dos nosos antepasados irmandiños.